Ben, vamos seguir agora un pouco co esquema de onte, vendo dous proxectos de forma breve. Empezará en concreto Andrea López Lozano, da empresa Navalla Suiza, que nos vai contar un pouco a web que diseñaron para o Castelo da Rocha Forte, como se relaciona a documentación coa divulgación. Pasa para aquí. Andrea é licenciada en xornalismo pola Universidade de Santiago de Compostela, traballa como xestora e arquitecta de contidos na Navalla Suiza, desenvolvendo proxectos de comunicación web arredor das distintas temáticas. Entre eles destacan proxectos de carácter divulgativo, como a web Rochaforte, que veremos agora, proxectos universitarios vinculados coa memoria histórica, comunicación web, en proxectos empresariais do ámbito cultural e financiero e proxectos de comunicación social xestionados pola ONG de ámbito autonómico estatal. Moitas gracias, Andrea. Bueno, o primeiro, moitas gracias a vos polo convite. É un placer estar aquí e poder explicar o proxecto que fixemos. Bueno, o proxecto da web de Rochaforte foi parte dun proxecto máis amplio, desenvolvido pola OCIR, pola Oficina de Rehabilitación da Cidade Histórica de Santiago, que consistiu en varias actuacións, unhas físicas directamente no castelo, no que se, levou a cabo un proceso de limpeza e de unha nova excavación, acondicionamento para as visitas, etc. E despois levouse a cabo, por outra parte, un proxecto de divulgación que consistiu nun sistema de visitas guiadas, unha publicación que vos vou pasar para que lle podades botar un ollo, e unha web. Nos encargámonos concretamente, xunto ca empresa de deseño gráfico 100 litros metro cadrado, da web e da publicación, que se concebiron, en principio como unha única narrativa e que, por iso vos la vou pasar para que vexades un pouco como se complementan a unha e a outra. Ben, pois, este foi un proxecto que se desenvolveu en 3 meses, nun traballo intensivo, no que participamos un equipo multidisciplinar de profesionais. Traballamos xornalistas, arqueólogos, historiadores, deseñadores gráficos, deseñadores web, programadores e un ilustrador. Entón, a parte de contidos a distribuímos principalmente en 3 equipos. 3 arqueólogos que foron escollidos por nós, 2 persoas para documentación histórica que nos proporcionou a OCIR, 2 persoas de contidos da Navalla Suiza, que somos de carácter xornalístico. O primeiro que fixemos, en canto, subemos que nos tocaba facer este proxecto, foi unha xuntanza inicial con todo o equipo de contidos para delimitar unha serie de liñas temáticas que tiñan que confluir tanto na publicación como na web. É dicir, o que fixemos foi sentar unhas bases da comunicación, das ideas fundamentais que tiñamos que transmitir nela, tanto de elementos concretos do castelo que había que explicar, como de contexto, preguntas básicas que unha persoa completamente alla a esta disciplina pudera plantexarse. Entón, desta primeira xuntanza, foron un par delas, o que sacamos fundamentalmente foi un índice, que é o que podedes ver na publicación, e fixemos tamén unha selección, unha distribución de que contidos ian ir destinados á publicación e cales á web. Unha das cousas que queríamos facer era que non se solapasen demasiado unha con a outra, é dicir, non queríamos repetir a mesma narrativa nunha plataforma e na outra. Primeiro, polas posibilidades que ofrece cada unha delas, e segundo, por non aburrir o usuario reiterando os mesmos datos, que, evidentemente teñen que ser, pero fixemos unha pequena selección das cousas que podíamos contar mellor por escrito e cales podíamos presentar mellor na web. Entón, distribuímos uns contidos comuns e escollemos unha serie de extras que solamente iban a aparecer na web. Tamén decidimos establecer 2 niveis de lectura, un máis divulgativo e unha sección destinada aos profesionais da arqueoloxía. Unha vez tivemos esta distribución de contidos feita,
empezamos a traballar paralelamente na publicación, onde xa o equipo de arqueólogos se encargou de facer a redacción de contidos, e nós, pola nosa banda, empezamos a traballar no que é a arquitectura da web, en como íbamos contar esta historia, que é unha historia bastante complexa, con moitas personaxes, con distintas etapas, como íbamos transmitir isto da forma máis eficiente posible nunha plataforma digital. Cando nos plantexamos a web, escollemos 3 premisas básicas. A primeira delas é que tiña que servir como complemento á visita física, ao castelo, tanto as visitas guiadas como a visita individual. A segunda delas é que tiña que compensar o estado de conservación do castelo, porque, bueno, se non o coñecedes, está prácticamente arrasado dende os cimentos e pensamos, bueno, que unha das maiores dificultades deste proxecto era facer que a xente reconstruíse ou entendese ben que é o que se conserva del. Porque está nese estado de conservación tamén. Bueno, a terceira parte era que queríamos contar toda esta información dun xeito distinto. Non queríamos facer un relato lineal, tradicional, de presentación e desenlace, porque, bueno, parecíanos unha historia moi longa e moi complexa para presentala neste formato, entón decidimos optar por outra estrategia. O primeiro que fixemos, o enfrentarnos a toda esta documentación e toda a información que nos proporcionaron, foi escoller, analizar todos os materiais que teñamos disponibles para ver que podíamos facer con eles e como podíamos distribuílos. O primeiro que nos demos conta é que tiñamos necesidade de amosar mapas sobre o castelo, tanto para explicar a súa estructura como a súa relación co contexto, como unha forma tamén de contextualizar o castelo na súa contorna, explicar a súa funcionalidade e o seu simbolismo. O seguinte elemento que, bueno, incorporamos por petición tamén da OCIR foi un voo en octocóptero, que fixemos unha pequena presentación en vídeo. Bueno, o vídeo dura un pouquiño máis. Fixemos, bueno, unha pequeniña interactividade sobre el con estos pop-ups, digamos, que aparecen sobre el como unha forma de introducción moi xenérica ao contido. A historia. Despois temos tamén unha visita virtual que se fixo con fotografía esférica en distintas zonas do castelo e que ubicamos nun mapiña para axudar un pouco o usuario a orientarse tamén na estructura e, bueno, podemos ir movéndonos por el e accedendo a estas zonas. Isto está feito, bueno, a través de fotografía esférica, 360 grados, montado en Flash, que, bueno, é unha tecnoloxía que está así, bueno, cada vez menos utilizada, pero que aínda non ten competidores nalgúnas cousas para facer, por exemplo, este tipo de desenvolvementos. Ten unha pega que non é visible en dispositivos móviles, porque, bueno, a web sí que está feita para que sexa visible dende calquera dispositivo. Esa era unha das partes que nos interesaba tamén no sentido de complementar a visita. Nos interesaba que podes consultala tanto de a casa no ordenador como dende unha tablet ou un móvil ali in situ. Bueno, os seguintes elementos que tiñamos eran fotografías pois do castelo, dos obxectos que ali se acharon. Tamén nos ian a pasar a xeolocalización de todas as bolsas de obxectos que se atoparon na última excavación, co que fixemos un mapa que veremos despois, e moitísima información textual.
que para nós era o reto máis grande, porque non queríamos facer unha web chea de texto, porque ninguén a ler, queríamos facer un proxecto máis visual posible, e, bueno, foi unha das grandes dificultades. Entón, unha das cousas que nos atopamos ao iniciar o proxecto era esa descompensación entre o volume de información textual que tiñamos e os recursos gráficos. Entón, bueno, a parte da elaboración de infografías e de mapas e de, bueno, tomar imaxes e tal, o que contamos tamén foi coa colaboración de un ilustrador. Podemos ver, por exemplo, aquí, a este ilustrador encargáronselle distintas escenas e personaxes, foi David Sánchez, un coruñés, que en principio non tiña experiencia en traballos de recreación histórica. Nos, cando, bueno, se nos plantexou esta necesidade de ilustrar o proxecto, fixemos unha oferta de traballo, estivemos recibendo solicitudes durante varias semanas e escollemos a persoa polo estilo que nos parecía que mellor encaixaba no deseño e na identidade gráfica que nos plantexaron os compañeiros de 100 litros metro cadrado. O que fixemos con el é poñer a súa disposición a un arqueólogo que lle foi identificando como tiñan que ser esas escenas, pasándolle documentación de exemplos de vestimentas da época, de atributos que tiñan que ter as personaxes, e unha vez se facían os bosquexos, se pasaba unha revisión de todo o equipo arqueolóxico, do equipo da OCIR e de documentación histórica para validar que non houvese elementos fora de contexto, que pudesen xerar polémica, etc. Bueno, aparte diso, pois tamén o equipo de 100 litros encargouse de elaborar unha serie de infografías que son as que aparecen no libro e que nós simplemente adaptamos á web dotándoas de unha interactividade sinxela a través de JavaScript e que fomos vinculando con distintos contidos. A cuestión do volume de contidos e desta narrativa un pouco distinta ocorríusenos seleccionala fragmentando toda a información. É dicir, en vez de facer unha narrativa lineal, o que decidimos foi facer un montón de pezas informativas pequenas, cada unha que xera en torno a unha idea e articulando, é dicir, relacionando cada unha desas pezas con outras, non con unha relación ao azar, senón a través desas liñas temáticas que definíramos nun primeiro momento e bueno, que nos servían pois para relacionar unhas con outras. Entón, o que queríamos era facer unha web con múltiples elementos e que o usuario se pudese mover libremente e de xeito transversal a través de todos estes contidos. É dicir, en vez de ter un itinerario prefixado, damos a liberdade de escoller que é o que lle interesa en cada momento. Unha vez, bueno, decidimos esta estructura, o que fixemos foi empezar a pensar que tipos de pezas tiñamos, é dicir, en que prototipos ou en que plantillas, digamos, íbamos a encaixar cada unha desas ideas que tiñamos que contar. O que fixemos, bueno, creamos varios apartados, acontecementos, onde temos unha liña do tempo que bueno, leva unha ficha interior de cada unha delas, espazos, unha ficha con cada unha tal que está relacionada cos mapas, un listado de personaxes que segmentamos tamén en función da súa relevancia na historia e un listado de obxetos a través de que damos acceso a distinta información e que tamén utilizamos para xeolocalizar na excavación. Temos dúas versións deste mapa, que simplemente é unha superposición a un mapa de Google, con unha capa de estilos por arriba. Temos dúas versións, unha versión máis simple divulgativa e unha versión máis técnica, con información, bueno, directamente da base de datos. Bueno, quixemos evidenciar dende o primeiro momento esa posibilidade das distintas vías de acceso dende a portada, destacamos as dúas que nos parecían fundamentais, a dimensión física do castelo e a dimensión máis narrativa. Bueno, comentar tamén que o esforzo máis grande, o reto máis grande que supuxo este proxecto foi a síntese da documentación. Entón, para
para solventar ese problema, ideamos varias solucións. A parte da fragmentación, dentro de cada apartado, ideamos un sistema de pestañas que nos daba xogo para determinados elementos. Por exemplo, no tema das estructuras, creamos un apartado de como era, que vemos hoxe, para facer tamén unha contraposición entre o que nos di a documentación histórica e os restos que vemos hoxe en día. E despois, bueno, como vos decía, cada elemento está relacionado con outros, de xeito que podemos ir navegando polas temáticas que máis nos interesen. Bueno, a edición de texto se fixo completamente a partir do libro e dos descartes do libro. O que fixemos foi reeditar toda esa información, párrafo a párrafo, frase a frase, prácticamente. Bueno, ante o volume de contidos que había, pensamos que tamén era necesaria unha sección de biblioteca, onde non só podes buscar concretamente por un contido, senón que engadimos unha cookie que o único que fai é marcarche os contidos que xa leches. Porque, aínda que fixemos moito esforzo de intentar non descompensar que contidos estaban máis visibles que outros, somos conscientes de que non podes controlar en todo momento onde vai o usuario, entón fixemos este repositorio. E, bueno, a maiores simplemente hai unha sección sobre o castelo, onde vos podes descargar tamén a publicación en distintos formatos para libro electrónico. Temos o plano técnico do que vos falaba antes, onde podemos buscar elementos por contexto, por descripción, ver os que teñen imaxe, ampliálas. Despois temos un arquivo técnico onde, bueno, o Concello de Santiago accedeu a poñer disponibles para todos os usuarios toda a documentación que había sobre o xacemento, co que estamos moi contentos. Bueno, un pequeno glosario no que as palabras se linkan automáticamente dende os textos por unha peza de código e que, bueno, nos permitía darlle tamén un carácter un pouco máis didáctico para que o público xeralista pois poda achegarse un pouco máis ao vocabulario técnico. Bueno, comentar así un pouco que o resultado final do proxecto, que era así un pouco experimental, foi moi positivo. Bueno, a nivel profesional recibiu o ano que se presentou o premio EGANET a mellor comunicación, que é un premio que dan o resto de empresas que se dedican a isto mesmo, e que despois a nivel interno noso de análise, bueno, facemos unhas métricas habitualmente con Google Analytics. Estamos moi contentos, bueno, pola cantidade de visitas, temos 14.000 usuarios únicos dende que saliu, pero sobre todo estamos contentos polo tempo de lectura, porque registramos un volume importante de tempos de lectura que chegan a media hora e que pasan da media hora, que a verdade é que en web é bastante raro. Bueno, nada máis, esta foi a nosa experiencia.